A pregunta rexistrada no Congreso por Cidadáns sobre a creación dunha unidade de prevención e reacción en Pontevedra, o Goberno respondeu que non o ten previsto por razóns técnicas e de optimización dos diferentes servizos da Policía Nacional. El Gobierno nos da una respuesta que yo casi hubiera preferido que no nos contestaran, porque nos dicen literalmente que se informa que actualmente el Gobierno no se ha planteado la creación de una UPR debido a razones técnicas. Razones técnicas que yo entiendo que cuando lo piden son los sindicatos, los policías que conforman los sindicatos, bastante más técnicos que cualquiera de los políticos que se sientan en el Congreso. As UPR son brigadas de apoio aos antidisturbios que atenden a manifestacións, concentracións ou espectáculos e que, entre outras funcións, se dedican a previr a delincuencia, garantir a orde pública e actuar en emerxencias ou catástrofes. Y queremos recordar que aquí hay eventos importantes. La Peregrina, por ejemplo, no es una fiesta menor, ni muchísimo menos, partidos de fútbol, una serie de situaciones a donde no se puede mandar a dos policías jugando al tute. No mesmo documento indícase que nos vindeiros anos está prevista a incorporación dun maior número de efectivos para cubrir vacantes nos cadros de persoal máis deficitarios, pero que nestes momentos non se pode determinar cantos destes novos axentes serán destinados á provincia de Pontevedra. O voceiro autonómico do sindicato policial UFP asegurou que cas xubilacións previstas a situación crítica da comisaría de Pontevedra se agravará. Esto no es un capricho, ya lo hemos comentado muchas veces. La situación en Pontevedra cada vez es peor ahora mismo. Entre los policías que se jubilan, si nos quitan a los policías que tenemos en prácticas, ni pa pipas. Pontevedra está manteniendo como un gotero a un enfermo a Marín. Marín, si Pontevedra no se hace cargo de él, no puede hacer ni la mitad de los servicios que hace. Incluso en más de una ocasión hay que ir a cubrir Villagarcía por las bajas y las enfermedades que hay allí y también la falta de policía tremendo que hay. A UFP convocará mobilizacións para amosar a indignación polo que consideran unha falla de respecto aos policías que se enfrontan cada vez con menos efectivos a situacións máis complicadas.